Quizáis xa tuvestes a oportunidade de observar o novo cartel que a Corporación Municipal levou, sí, levar, porque iso é unha presentación, non é, a Feira de Fitur neste mes de xaneiro. Sen esquecerse da fotografía de rigor co presidente da Xunta, por suposto. Pois ben, o deseño elexido para a promoción do Corpus Christi deste ano debía sair dun concurso elaborado polo Concello, cunha retribución económica de 1.000 euros que contaba cun xurado formado por 6 membros. Entre eles, ademais do tenente alcalde, atopábanse 4 persoas relacionadas co mundo das belas artes. Sen embargo, sorpresa, sorpresa, ningún dos deseños foi elexido. Atentas, inda que quizáis non vos sorprenda, o fallo do concurso foi que non había suficiente calidade. Sí, escoitastes ben, falta de calidade. E o mellor de todo ven agora. Como o concurso quedou baleiro, este deseño foi elaborado por intelixencia artificial. E como non sabemos por quen, fixemos as correspondentes preguntas no pleno de xaneiro. E, sorpresa, sorpresa, non obtuvemos ningunha resposta. Ben sei o que estades pensando. Seguro que neste concurso non se presentou a empresa favorita do goberno. Senón, seguro que habería resultado e gañador. Seguramente por exceso de calidade. Unha vez máis, as actitudes caciquís volven encher os procedementos municipais, favorecendo os de sempre, en contra da clase traballadora e impedindo a produción dos artistas locais.